Durante las pasadas semanas, seis nuevos centros educativos galegos dispusieron de conexión a Internet a alta velocidad de 100 megas. Ata entón eran 199 centros. E se as matemáticas non fallan en son seis máis, agora son 205. As redes de nova xeración permiten un acceso ata 10 veces máis rápido aos diferentes recursos na rede e o acceso simultáneo de máis usuarios e a posibilidade de traballar con maior número de aplicacións informáticas. Con esta actuación búscase dotar tanto as cidades como o rural da mellor conectividade posible e de integrar as TIC no sistema educativo, co que se poden afrontar proxectos educativos punteiros como Avalar. Proxectos educativos do máis variado, plataformas pedagóxicas dos propios profesores, ferramentas de búsqueda, hoxe en día a alta velocidade nas escolas converteuse nunha ferramenta imprescindible. A mellora da conectividade dos centros educativos é posible grazas á posta en marcha pola Xunta do Plan de Banda Larga de Galicia, que contempla entre as súas actuacións en colaboración co operador R a extensión destas redes de nova xeración coas velocidades máis punteiras. A implantación de redes de 100 MB por segundo permite multiplicar por 10 a velocidade de baixada e quintuplicar a velocidade de subida. Durante o pasado século, o sistema educativo loitou para que non houvese analfabetos. En este século, a loita está en que non haxa analfabetos dixitais. Os cativos xogan con ventaxa porque son nativos dixitais e os maiores quedan os poñernos ao día nas novas tecnoloxías.